A Fieiteira colle este sábado o torneo Norte-Sur Xunta de Galicia. 40 nadadores e nadadoras daránse cita en Ribeira para ver quen se converte en campión galego. Esta fin de semana o deporte terá unha gran pegada en Ribeira. O municipio será sede do terceiro torneo Norte-Sur Xunta de Galicia, campeonato organizado pola Federación Galega de Natación e que se vivirá o sábado na piscina María Vilas da Fieiteira. É unha honra, non, para o concello, para nós, ter a oportunidade de acoller esta edición que se vai celebrar, bueno, como dicía antes, nas instalacións que reúne a todos os nadadores, pois a moitos nadadores de toda Galicia. Do Concello queremos expresar pois, o noso agradecemento á Federación Galega de Natación e a Juan Carlos como presidente, pois que tuvera na súa mente poder facer aquí este campeonato. É un placer, é un orgullo pois, tervos aquí o sábado 13. Este torneo reunirá os mellores nadadores e nadadoras de Galicia divididos en norte e sur da comunidade. Son 20 homes do norte e 20 mulleres, igualmente do sur. En este torneo a importancia que ten, sobre todo, é porque por ranking son os millores nadadores. Vamos a ter algunha baixa porque hai nadadores que están concentrados coa selección española, outros que, bueno, pois por temas de lesións e todo eso non poden acudir, pero está catalogado como se fora unha segunda prova máis importante despois dos campeonatos galegos. Haberá un crono electrónico, desenvolveránse todas as provas no propio sábado e en cada unha participarán 3 nadadores ou nadadoras do norte e 3 do sur. Vale, e ao final pois facerás unha clasificación onde se decidirá o campeón gallego, pois si son os do norte ou si son os do sur, non? Comentar tamén que as probas darán comenzo ás 10 da mañá e na sesión de tarde ás 5, ás 17 horas. Está prevista a entrega do trofeo ao campeón pois sobre as 7:30, 8:45 da tarde. Os amantes da natación que non poidan desplazarse á piscina María Vilas do Complexo Deportivo da Fieiteira poderán seguir a cita por streaming a través de YouTube. O Concello de Ribeira e o Club Natación Ribeira colaboran tamén neste torneo que se vivirá o sábado a partir das 10 da mañá.